Primeiro tomamos a decisión de vivir xuntos na casa dos meus pais cando el fixo 18 anos. A primeira convivencia foi moi boa, a verdade. Todo o mundo nos decía, claro, así é moi fácil porque non é vivir solos como tal. Cando ela fixo xa aos 18, marchamos a vivir a unha vivienda familiar que o estado no que estaba, bueno, hubo que darlle un poquinho de amor. Non tiñamos agua, non tiñamos luz, ela fregaba os platos no río que tiñamos diante da casa. A verdad que o inicio foi bastante complicado. Sí que había moitas discusións, pero tamén moitas reconciliacións, que eso, al fin e ao cabo, é o importante. Moito falar, eso sí. Peleamos, nos arreglamos, nos mantenemos nesa, pero nos amamos. Despois de vivir uns anos en Vincios, eu empecé a querer ser nai. Eu ao principio dudaba un pouquiño de traer un neno porque por razóns económicas non sabía ata que punto que tanto gasto daba un neno. Dábame un pouquiño de medo non ter os recursos suficientes. Eu non quería que lle faltara nada. No momento no que nos enteramos de que íbamos a ser pais, viñamos de traballar, ela máis eu, pola noite, xa era bastante tarde, debían de ser as 11 da noite, fixemos un test de embarazo e aos 10 minutos vimos que deu positivo. Ela puxose a dar saltos de alegría, eu primeiro puxeme pálido, pero despois a din saltos de alegría. A chegada de Sael para min significou unión, sobre todo fortaleza. Foi un momento do máis valioso da nosa vida. Agora imos casar al fin. Al fin, eu tiña moitas ganas deste momento porque eu sempre lle dixen a Diego que eu quería comprometerme con él de todas as formas posibles da vida. Sempre tivemos claro que algún día, cando as cosas poideran ser, pois o faríamos e aquí estamos. Penso que a miña vida sen Diego non tería esa chispa. Faltaríame esas risas que dan dor de barriga, que fartas de rir. Eu penso que a nosa relación é unha historia de amor das de antes nos tempos de hoxe, porque non é o común ver a dous rapaces tan noviños casarse, ter un fillo, vivir xuntos e ter unha relación de casi 10 anos. Iso era cousa que nos contaban os nosos avós. A día de hoxe non é o común.